benvidos outro día máis a esta serie de directos co PC, todos os días ás 3 na canle de YouTube de Que Pasa na Costa, menos os luns que falamos de fútbol no fútbol da Costa. Seguimos a nosa rolda de alcaldes, de martes e xoves. A semana pasada estivemos en Santa Comba, estivemos tamén este martes en Camariñas e hoxe imos hasta Vimianzo para falar ca alcaldesa Mónica Rodríguez, que agradecemos que seamos por aquí. Que tal, Mónica? Pois moi ben, moi boas tardes a todos e a todas, e nada, agradecervos en nome do Concello de Vimianzo a vos por darnos a posibilidade de comunicarnos cos nosos veciños e veciñas. Casi un ano na alcaldía, despois de vencer as eleccións ca esa reunificación do Partido Socialista, menudo momento que te metiches aí na política, non? Contanos. Pois sí, sabes, uns meses, a verdad que moi convulsos, como digo sempre, bueno, primeiro un inverno duro, con moitos temporales, que nos tocou pois, tamén estar aí dunha maneira pois, moi constante e dura, e, bueno, esta, pois, que vou contar, lóxicamente, unha etapa dura, unha etapa moi diferente, que, por desgracia, é moi desconocida, e, bueno, intentando actuar coa maior responsabilidade e a maior cercanía cos nosos veciños e veciñas e tratar de axudar. Lóxicamente, isto é un cargo de moita responsabilidade e, bueno, tratando de facelo, de estar a plena disposición de todos os veciños e veciñas de Vimianzo. Como se xestiona desde dentro unha situación tan inesperada e con tan pouca experiencia, non me refiro no teu caso concreto, sino a nivel mundial, desde esa administración tan cercana á veciñanza? A ver, sinceramente, é un asunto moi complicado. Bueno, cando decías, oye, sin experiencia, pois é certo, hai que recoñecer, eu levo aquí uns meses, con moitas ganas, con moita ilusión, con moita entrega, con un equipo ao cal, pois, sumamente agradecida, toda a predisposición e todo o traballo que aportamos, porque, ao final, isto é un traballo de equipo, non? Entón, é fundamental que haiga unha entrega por cada un dos concelleiros que representamos ahora mesmo o goberno. Pero, bueno, lógicamente, con esta tormenta, con esta pandemia mundial, pois, dirixindo un concello, pois hai, como dixen antes, de moitísima responsabilidade e, sobre todo, que a veces nos atopamos que cada día temos unhas instruccións que hai que ir adaptándose, é dicir, e ojalá vayamos neste camiño e todo vai, ainda que vaya despaciño, pois que vayamos vendo luz, non? Eu son optimista nese sentido, pero, lóxicamente, pois, cada semana, nesta desescalada, pois, significa atender todas esas instruccións, poder facer esa interpretación, as consultas, poder, non sei se asesorar ou poder informar nos momentos que toque e estar a carón do veciño ou da veciña. É dicir, nesto incluyo os comercios, incluyo os autónomos, incluyo a todos, non? É dicir, os nosos nenos, as nosas familias, os nosos maiores, sin olvidarme, lóxicamente, en primeiro lugar, sempre digo a vida, porque así, primeiro a saúde, non? Lóxicamente, a esas familias que, por desgracia, lle tocou vivir eso e que nos pode tocar en calquer momento, porque está aí, non salimos. Este virus sigue aquí, o COVID-19 sigue con nós e, lóxicamente, pois, non podemos despistarnos, levantar o pé do acelerador e estar con toda a precaución e, bueno, pedir primeiro salud e logo, pois, aí está a administración local, que para min eu creo que é a administración máis cercana ao cidadano, ao veciño. Temos que escoitar, eu creo que é fundamental escoitar para conocer de verdade as necesidades, ben sexa no comercio, ben sexa no autónomo en xeral, non na empresa, no campo empresarial, ou ben sexa pois, na nosa xente maior, ou ben sexa nos nosos nenos, nas nosas familias. Tócanos escoitar, tócanos vivir moi de cerca cada un dos casos que poden precisar de nós e dentro das nosas competencias e dentro das nosas posibilidades, pois toca estar a carón deles e poder axudar con unha entrega absoluta. Xa que falas da administración local, esa cercanía ca veciñanza, notastes nalgún momento falta de información suficiente para explicarlle aos veciños, para contarlle, para tomar certas medidas de prevención en certas parroquias onde non sabíades se había contaxiados ou non? Ou consideras que a xestión, tanto a nivel da administración galega como do goberno central, foi correcta nese sentido, na canle de comunicación? Bueno, eu aquí separaría dúas partes, non? Creo que a información xeral de todos estes cambios que nos tocou vivir, bueno, cando fui todas as restriccións que houve, o que acabo de dizer, lógicamente, e houve moitos momentos que necesitamos consulta,
quero agradecer públicamente a súa delegación de Coruña, en concreto a súa delegada e o seu equipo, que a verdad teño que decir que teño unha línea directa no cal a consulta que pude facer, pois estamos resolvendo, vamos traballando de lunes a domingo e tuvemos o Concello de Vimianzo unha atención nesse aspecto fabulosa, porque, bueno, moitos días de moita tensión, de conocer. Eu creo que aquí non se pode culpar nin a uns nin a outros. Eu creo que son momentos difíciles, isto no apartado, nun dos apartados, non, con respecto a esta pregunta, son momentos moi difíciles, redactar nun boletín, eu creo que toda a casuística que pode haber no noso país é moi complexo, lóxicamente a todos nos surdiron dúdas, a veces pois, nos topamos con algunha contradicción, pois tiramos o que podemos a salir en día, con toda a honra do mundo, con todo ese optimismo e con todo ese punto de colaboración desde o Concello para poder asesorar con toda a responsabilidade e ser prudentes porque hai veces que, bueno, hai que facer certas interpretacións que previamente preferimos e así o fixemos, facer consultas, non? Incluso a Guardia Civil de Vimianzo, a Policía Local, que a tal, pois tamén mando o meu agradecemento en nome do Concello de Vimianzo, porque cando un traballa en equipo, dende logo, todo máis fácil, dentro da situación tan complexa que temos, cando hai un traballo en equipo lineal de moito diálogo, de comunicación, as cousas salen mellor. Non? Iso, por un lado, así en rango xeral. Eu donde se fago un matiz, e me gustaría que non fora así, ou que incluso tomáramos nota para próximas, dentro do cumprimento da Lei de Protección de Datos e demais, si que, sendo ahora mesmo dirigente dunha administración local, vímonos moi cosos de información lógicamente, reitero, temos que cumplir con esa lei de proteccións e no seu deber, no seu dereito están as familias, non? Pero nós, para prestar todos esos servicios que quixemos poñer en marcha desde o Concello, que eu creo que era a nosa obriga, todos estos e máis, se cabe, sí que precisábamos que, vense o Departamento de Servicios Sociais, vense as Forzas de Seguridade, alguén debería ter coñecido non cada un dos casos, pero todo isto era único, exclusivamente para proteger. É dicir, aí sí que, bueno, a miña opinión personal e dado esta experiencia que vivín, creo que en casos tan extremos como este, un tema sanitario, un tema, pois, cando se fala de salud, eu aí sí que metería en falta que pudésemos adaptar o sistema para que tuvésemos unha información moito máis directa, moito máis precisa, para poder protegernos, porque todos estes traballadores do Concello, co cal levan facendo un traballo inmenso, a cal tamén lle quero agradecer, porque, repito, se non hai traballo en equipo, un non fai nada, nin dous, é dicir, estamos nunhas labores moi importantes, nunha atención diaria, en algún caso, en algún departamento, con un servicio de 24 horas, e se non hai un traballo, unha boa voluntad dese equipo, as cousas non se fan ben, non? Entonces, esa xente que, bueno, que foi aos domicilios, que fixo esas labores todas, e nós como dirigentes, como políticos, que quixamos, a nosa maneira de entender, facer as cousas da mellor maneira, pois sí que botamos en falta non ter esa información diaria, única e exclusivamente, para prevenir, non, e proteger o noso personal e evitar pois, que esos contagios foran máis. Con eso, pois, é un pouquiño que nós, desde Vimianzo, pois sí metemos en falta. Sí, ninguén fala de nomes, pero sí que un pouco dos lugares, Vimianzo, sin ir máis longe, sí que sufriu algún falecido e aínda foi un dos últimos concellos nos que se coñeceu extraoficialmente, por exemplo, eses 6 positivos da residencia de Vimianzo que se coñeceron máis que nada casi máis pola prensa que pola información oficial. Sí, bueno, a mí tocoume conocelo de primeira man, con todo o protocolo correspondiente, porque creo que como administración, como concello, nos pediron axuda desde a dirección da residencia, a cal, pois, teño que decir que un traballo excelente, é dicir, unha dirección, un equipo tamén boísimo, onde no momento que conocen o problema, nos piden axuda, e, bueno, no momento tamén pido a Guardia Civil para poñer a disposición, non, toda esa esas posibilidades que podría ter o Concello de Vimianzo para poñer a disposición dado as necesidades que había inminentes. Isto foi un sábado, a mí me chaman, me poño en contacto coa Guardia Civil e os poñemos a traballar. É dicir, a ver cales son, nos piden poder hospedar estas traballadoras, bueno, estas traballadoras non é máis que dan positivo, lógicamente xa non estamos por traballar, sino as traballadoras que están facendo, creo, estuveron e están facendo unha gran labor que cuidan dos nosos maiores, non? Entón, se hai ese grado de responsabilidade neses traballadores da residencia,
e nos piden axuda, eu creo que a nosa obligación é buscar solucións, porque o que non podemos é quedarnos de brazos cruzados non dicir onde si, onde non, ando máis, pois eran unhas traballadoras onde habían pagado unhas probas, onde daban negativo, e por prudencia, como decía antes, por precaución, non ir aos domicilios, onde algunhas podían ter unhas circunstancias familiares particulares e con certos riscos, pois hai que enfrentarse á situación e hai que buscar solucións. Desde o Concello se puxo en contacto con todos os hostales daqui do Concello, falamos con cada un deles e ao largo da mañá conseguimos poñer 70 camas a disposición da residencia para as traballadoras, traballadores que precisasen ou que polo que fose, polas súas circunstancias, non pudesen acollerse ao domicilio. Despois escolli dentro da necesidade que había, non das demandas, a mesma tarde me comunican cantas necesitan, porque xa se coñecía pois os traballadores ou traballadoras que se iban a quedar, e pusamos a disposición un dos albergues, bueno, a escola unitaria, o albergue que utiliza Xina Vía Mariana en Verdoias, e algúns hostales aquí no Concello de Vimianzo, incluso un no Concello de Zas, en Vallo. E, bueno, aproveito tamén para agradecer a boa voluntade, a solidaridade que houve por parte da xerencia de todos os hostales do Concello de Vimianzo, porque a verdad que foi todo un éxito, mas despois de formalizar isto, de que xa lle demos cabida, teño que incluso agradecer a varios veciños do Concello de Vimianzo que me chamaron para manifestar as súas vivendas aquí en Vimianzo que tiñan libres e poñían a disposición, e incluso a Turismo Rural de Calo, que me chamou un dos que levan esa asociación da directiva, me chamou para decirme que tamén os propietarios desas vivendas que hai de turismo rural en Calo que tamén as poñían a disposición. A Dios gracias, todo se controlou, se fixo moi bo traballo e non fixeron falta, pero quero desde aquí tamén darlle as gracias, porque é de moito agradecer na situación de medo, de incertidumbre que se vive, non? Porque, lóxicamente, somos humanos e temos medo e a veces o desconocimiento e o que pode ser, pois, lóxicamente, quero agradecerlo, non? E teño tamén que valorar o bo traballo que tuvo que facer dentro dos traballadores, dentro da dirección de Omos Vimianzo, porque as circunstancias e os números, cando os resultados son estos, é porque houve un bo traballo, porque, lóxicamente, o resultado pudo ser peor. Entón, eu creo que se traballou con moita seguridade, seguramente con uns equipos de protección utilizados debidamente, e eu creo que iso pois, tamén hai que valoralo e agradecelo, ser pois, esa prudencia e esa responsabilidade no traballo. E, bueno, pois eu tamén quero aproveitar para manifestalo, porque despois de todo e do momento desagradable que se viviu, a día de hoxe, ojalá así siga sendo, pois se ve que houve un bo traballo, non? E despois tamén, bueno, comunicar que xa están volver a normalidade, todos, tanto as traballadoras como o usuario, xa teñen os resultados e xa son negativos, creo que son unha boa noticia, e tampouco nos firmaron, tampouco non lo confirmaron, pois xa os traballadores poden os domicilios, e, bueno, pola parte que nos toca do edificio municipal, digamos, que tiñemos en Verdoias, pois procedemos a súa limpieza, desinfección, todo eso de nebulización, unha presa homologada, logo todavía unha limpieza a fondo de todas as instalacións, o cual pois, se comunicou a directiva da asociación, que incluso estas instalacións, pois que se procedera con todo este trámite, que era a nosa obligación, que foi o noso compromiso, e agradecer a solidaridade tamén dos veciños de Verdoias por comprender esta situación que eu creo que nos toca, non? Había unhas instalacións aptas para isto, eu creo que máis que nunca, pois é cando temos que demostrar como administración, como veciñanza, pois esa solidaridade que temos e que Vimianzo estou segura e estou orgullosa de que sexa así. Temos algún problema técnico que a cobertura, esperemos que se te escoita máis ou menos ben, pero se traba a veces un pouquiño, esperemos que non vai a máis. Xurdiu o pánico en algún momento? Nese caso, a reacción tanto das familias como dos traballadores foi calmada e tranquila? Non, eu creo que foi, calmada, colliuse a información que había inmediata e se puxo a traballar. Eu creo que, bueno, tuveron unha atención moi rápida e eu creo que iso foi importante. A posibilidade de que se lle fixera todas estas probas nese momento, eu creo que tamén foi unha sorte, e despois houve facer o traballo diario e, lóxicamente, no momento que se encontra un problema de frente, ser solutivos. Lóxicamente, non é o que todos queremos, non é o agradable, pero hai que meterlle frente ás cousas e hai que tratar de axudar.
Entón, eu creo que aquí houve un equipo, un traballo de varias persoas neste equipo que eu creo que funcionou ben, que houve un diálogo, que houve unha comunicación moi directa e tanto desde a Guardia Civil como desde a dirección do centro, pois enfrentándose con moito optimismo e con forza, decir, dunha maneira con moita entereza, a solucionar o problema. Entón, eu creo que iso foi clave, sobre todo a agilidez, a rapidez en facelo. Polo medio de todo isto surdiron cousas tan singulares e positivas e innovadoras como Gerca aí en unha semana creando eses geles que xa están por eses soportes de gel que xa andan por todo o país, unha empresa potente da comarca, innovadora e ao pé do cañón, e o Concello tamén aportando o seu grão de arena comprando todos eses geles, non un pouco unha obrigación xa facelo. Pois sí, a ver, eu no momento que se poñeu en contacto nós para presentárnolo, a verdad que, bueno, nos gustou, nos pareció unha... Decir, primeiro valorar como tecido empresarial, que, bueno, forma parte do tecido empresarial vimiancés esa empresa, que tuvera a capacidade, non, de decir, bueno, pois a posibilidade é ir a un ERTE ou buscar ou reinventarse. Pois como esa, outras moitas aquí en Vimianzo que buscaron outras vías de salida. Isto é muito valor. Eu estou convencida e sempre presumo moitísimo do tecido empresarial de Vimianzo, porque a verdad que hai profesionais autónomos, empresas, pois de moitísima valía, moi profesionales. Entón, eu creo que máis que nunca un concello pois ten que apoiar, non, como decías ti, ese gran de area, arrimar o ombro para poder colaborar. Se hai esa capacidade e ese esforzo e ese risco que os como empresa no seu día a día, o risco pois é inmenso. Entón, nós como administración vimos que era algo unha brillante idea, unha maneira de reinventarse fabulosa e sabíamos que a cortísimo plazo iso iba a ser inminente, que se iba a precisar. Creemos, analizamos desde o grupo de goberno que era unha iniciativa boa que podíamos afrontar, digamos, dentro das nosas competencias, non? Facendo pois ese kit de EPIs para facer a entrega para o comercio, todo tipo de empresa con local, con establecemento en Vimianzo, pois era unha maneira de ese gran de area para aportar no momento que reabran, non, cada un, dependendo dos sectores, lóxicamente cumplindo coas instruccións que temos na desescalada que nos indica o goberno, e nese sentido, pois, primeiro invitamos a todo o sector, a todos os sectores, a todo o empresariado e autónomos, comercio, sempre en globo, non, a todos que cubriran ese que estamos en plazo, invito a que os que non o fixeron que o fagan, ese formulario que hai na página web do Concello, vale, para conocer, aí quixemos, despois da reunión que tuvemos con todo o comercio, despois de escoitalos, lóxicamente non todo o mundo pudo estar nesa videoconferencia, ocurriúsenos desde o goberno e desde o Departamento de Promoción Económica facer un formulario un pouco a medida, dadas as circunstancias, para poder escoitar, que nos trasladasen, non, todas esas sugerencias, dicir, dentro do que xa podíamos facer, nos damos a escoller pois o equipo o kit este de seguridade, digamos, que pusamos a disposición para cada un poder elixir e en medida do seu sector poder escoller, e logo, pois, diversos campos para cubrir nese formulario de sugerencias, non? Distintas cousas que fomos falando na reunión para que cada un nos expoña. Eu nunha videoconferencia, pois a veces non expón, non dá conta ou non quer manifestar, e ese formulario que nos chega aquí ao Concello, pois é unha maneira de facer un estudio e agora porque isto é un inicio de varias fases, non, que vamos levar a cabo dentro do Concello de Vimianzo. Entón, é unha maneira de escoitar e de facer un preanálisis para conocer realmente cal é a demanda. Creo que é fundamental conocer a demanda ou as prioridades do noso tecido empresarial, todos os sentidos, e a partir de aí poder elaborar unhas bases, non? Pois un pouco con máis detenimiento, con esa información e que sabemos pois, que se vamos a trasladar unhas axudas ou que toque, non? Es dicir, axudas ou calquer formación ou poñer en marcha a plataforma online ou que faga falta para que sea útil, non é dar por dar, ni é facer por facer, sino é escoitar, analizar e programar e levar a cabo dentro das nosas posibilidades, lógicamente. Ahora vamos un pouco tamén a falar de todas esas medidas, ese plan, que é un pouco tamén o
o obxectivo destas entrevistas, desta ruta de entrevistas con alcaldes e alcaldesas, ollar o futuro e como un concello pode axudar a sair da crise, pero polo camiño, volvendo un pouco á xestión de toda esta crise, fostes casa por casa levando mascarillas, levando deberes, levando hasta ordenadores, pero fixestes, parece-nos curioso que fixestes aí moito fincapé nas mascarillas homologadas. Cando, bueno, varias costureiras nos comentaron que por que aquí en Vimianzo non nos axudan con un material para facer como se fixeron outros concellos, que pasou aí cas mascarillas homologadas? Bueno, pois sinceramente non pasou absolutamente nada, é dicir, nada de nada, e outra cousa que, bueno, mellor hai algún interés político en enturbiar ou contaminar esta situación. En un momento me fixeron algunha consulta, o que fixen foi facer consultas a superiores e a departamentos ou órganos, en este caso organismos, que me puderan decir, pois, informarme, asesorarme, si debemos facer como concello ou que debemos facer. Eu, nese aspecto, e sobre todo falando de sanidade e de salud, para min é prioritario asesorarnos, non? Cando un non ten conocimientos sobre a materia e estamos representando, en este caso, un concello, pois eu creo que hai que utilizar a responsabilidade e a prudencia. Entón, no momento que me comentaron, eu chamei, bueno, falei ca subdelegación, remitín varias consultas aos en concreto, Colexio de Farmacéuticos, cales, teño unhas respostas en cada unha delas. Entonces, a información oficial que eu teño aquí no meu queixón, pois é que as indicacións todas é que o Concello de Vimianzo, se está disposto a distribuir unhas mascarillas, sean homologadas. Dicir, isto non quita que o Concello de Vimianzo, que Mónica Rodríguez, que o Goberno de Vimianzo non valore e agradezca públicamente, e non públicamente, desde logo, a todas esas veciñanzas, esas veciñas e veciños de Vimianzo entregaron o seu tempo, a súa máquina de coser, o seu bo facer para facer mascarillas, vale? É dicir, todo o meu agradecemento a esa xente. Eso non quita que a nivel asociación, que a nivel como veciños, fagan eso. E é de agradecer e é de presumir, de verdad, que en Vimianzo hai tanta xente con tanta solidaridade como dixen antes. É un orgullo. E o agradecer públicamente. Eso non quita que o Concello de Vimianzo pode hacer ou entrar no reparto desas mascarillas cando non cumplen unhas garantías. Pero non é un capricho, non é por desbotar nada, ao contrario, porque eu valoro moito ese traballo. Simplemente era a prudencia de que o que faga o Concello como administración, eu segui uns pasos dunha Diputación da Coruña, eu segui uns pasos que previamente antes de repartir as nosas xa nos chegaba algunha da Xunta de Galicia, eles estaban repartindo unhas mascarillas. Eu movín mar, terra e aire, o noso grupo, para poder conseguilas, porque, de feito, as mascarillas homologadas conseguímolas moi rápido. Gracias, pois, a poder, bueno, moverse e facer as gestións oportunas, ademais, tomando unha decisión por responsabilidade, non? A mellor nós non temos a estrutura que poden ter outros concellos para, independentemente que utilices unha tela que cumpla, non? O proceso, a cadena de fabricación, nós, concello, non temos a capacidade de pasar por ese proceso de homologación. Se non temos, non temos esa competencia, nin temos esa capacidade que o mellor outros concellos poden ter, e hai que valoralo, preferimos ser prudentes, ser cautos e acollernos a algo que se poden adquirir, que tamén teñen un coste, lóxicamente, podemos habilitar unha partida para facer esa compra e servir, neste caso, da maneira máis rápida, cumplindo todos os protocolos, con todas as medidas de seguridade aos nosos veciños. Se o fixemos para chegar no día, porque en 24 horas repartimos 14 parroquias, máis de 2.000 fogares. Non fixamos por correo, aparte de agradecer que daban a posibilidade de facelo, como fixo un outro concello, por a facilidade, porque o goberno está indicado que a recomendación e nós quixemos chegar, é dicir, non quixemos en ningún momento facer política, para nada. Se en algún momento imos aos outros veciños pedir algunha cousa, creo que ahora máis que nunca que nos precisan, temos que levar aos seus negocios un kit de seguridade, con todo, é dicir, lóxicamente cumplindo todos os protocolos e con todas as proteccións. En ningún momento entramos en ninguna vivienda, nin moito menos. É dicir, creo que se somos concelleiros e representamos o Concello de Vimianzo, a veciñanza nos necesita e temos que estar. E temos que estar para todo o que este ao noso alcance. E estar significa estar con axilidez e, lóxicamente, cumplindo sempre todos os protocolos.
Entón, quero aclarar isto, porque, bueno, non sei se en algún caso pudo chegar algún comentario, vale? Pois, por un lado, agradecer total e absolutamente en nombre do Concello toda esa solidaridade que hubo en todos os aspectos, non só cas mascarillas, porque aquí, no momento que houve un chamamento, tal vez era Xunqueira, e vamos a mandar por os electrónicos SMS do Concello de Vimianzo, a solidaridade, a cantidad de chamadas de material que recogemos e recibimos foi tremendo. Entón, con iso, te digo das mascarillas, con todo, eu en eso estou moi orgullosa da solidariedade e resposta que temos dos nosos veciños. Eso non quita que eu desobedece as instruccións oficiais que eu teño encima da mesa e que desobedecelas ou seguilas que non era unha responsabilidade por parte deste goberno. Entón, pois iso foi a decisión. Ahora xa en clave de futuro e pensando nesas medidas económicas, supoño que vos basearedes moito no plan de activación económica da Costa da Morte que veñe de desenvolver os axentes de desenvolvemento local, que ademais sabemos que o Concello de Vimianzo foi un dos impulsores, gracias tamén a Rosa Sánchez, que o gallá todos os concellos tivesen técnicas aí como ela, e o resto de traballadores municipais. Que credes, xa contastes que estades esperando un pouco a resposta de todos os formularios, encontros cos empresarios, que credes que se pode adaptar mellor ás necesidades socioeconómicas de Vimianzo? Esa web de bonos, outras iniciativas para... A ver, podes adaptar moitísimas, non? A nivel Concello de Vimianzo e incluso a nivel comarca. Aí, nese plan de reactivación, fixose unha labor estupenda, porque, máis claro, falamos con ADLs que teñen moita experiencia e, sobre todo, algo moi importante, que conozcan a empresa privada. Para min, iso é o objetivo número 1. Cando unha persoa conoce a empresa privada, conoce a dura realidade. Sinceramente, o digo, porque é cando un conoce as carencias, os problemas no día a día nunha empresa, que é un autónomo, que pois eso dá ventajas para preparar cando estás ao frente dunha administración e poder axudar ao empresario. Eu creo que iso é fundamental. Un pode ser máis ou menos matemático, pero que está claro é que primeiro hai que conocer de primeira man cales son as carencias e cal é, xa fora do COVID, dicir, cales son as necesidades, cales son as cargas, cal é a responsabilidade que hoxe ten un autónomo ou un empresario. Entón, partindo deso, cando temos, como no caso de Rosa, unha persoa, unha traballadora que ten moitísima experiencia, formada, experiencia, que leva moitos anos no Concello de Vimianzo e que sumado conoce de primeira man a empresa privada, pois suma moitos puntos. E despois, cando un traballador pois, ten moi boa voluntade, como a moitos dos concellos, como os traballadores do Concello de Vimianzo. Vale? Falo de Rosa porque toca isto, pero é verdade que teño que dicir que a entrega e a responsabilidade que dos traballadores e traballadoras do Concello de Vimianzo, eu estou encantadísima. E iso é fundamental para tirar todos polo carro na mesma línea, perdóname a expresión, pero xa a realidade. Ahora, onte e mañán. Iso é fundamental. Entón, basándonos nas líneas, a ver, hai moitas que temos moitas ideas e queremos levar a cabo. Primeiro, para nós, é que todavía a día doxe, se pode dicir que debemos recibir aínda como 30 e pico formularios. Vale, entón, neses formularios, aparte de pedir o kit, veñen suxerencias. Entón, nós queremos, non vamos dar un fin, non hai un plazo para a súa solicitude, pero si queremos esperar a que cheguen a maioría para formalizar. Ahora mesmo, que a base de axudas autónomos, temos un borrador. Non podemos falar das súas hasta que non conozcamos o que nos va a dar. De eso, de as axudas autónomos, de axudas escolares que tamén queremos levar. É dicir, todo eso que se faga sea conocendo todas esas necesidades que nos traslada o empresariado. Porque iso é fundamental. Hai moito, é dicir, desde o Concello, ahora mesmo, pois, algo que nos preocupa moito é conciliar. Non sabemos como vai ir o tema das guarderías. Entón, ver se desde o Concello, se temos a competencia, xa sabemos que non, se de alguma maneira, os papás que non teñen axudas, profesor familiar, que non teñen a onde deixar os seus nenos, que traballan os dous, nos está preocupando moito isto. Entón, tamén estamos en un formulario que vamos a facer chegar as familias para que nos soben. Pois, bueno, non todos son as mesmas circunstancias, a mesma urxencia que abra a guardería. Vale? Entón, no colexio, nós xa non podemos facer moito, entre comillas, bueno, moito digo, plan de conciliación, tamén é ver a competencia, ver se temos a capacidade, non? Pero na guardería, que, bueno, sí que temos unha guardería municipal, ver se de alguna maneira, escoitando e vendo o número de nenos que poden precisar, imos a estudialo. Non sei se finalmente podrá salir, pero imos a estudialo, a ver se é posible facelo.
Entón, todo o que nos chegue e esas demandas que ven sea nunha chamada de teléfono, ven sea nun correo, ven sea nunha línea directa á alcaldía, ven sea a través de promoción económica, ven sea a través dos servicios sociais, vamos a atendelas e vamos a estudiálas. Lóxicamente, non todo é posible. Non de todo nos podemos facer cargo, non temos a capacidade económica e tampouco a competencia legal, jurídica para poder facelo. Pero que si hai a voluntad de buscar a fórmula de axudar e de cooperar, vale, ben sexa con outras administracións. Que pasa? Falando de administracións, antes de cerrar, ahora mismo sabemos que hai ERTES, están, decir, nós queremos elaborar cousas que de verdade sean necesarias, que sean objetivas para o noso tecido empresarial. Pero tamén non queremos solaparnos con outras administracións. Non é cuestión de liarte por dar, non. Creemos que, ao final, todo ese diñeiro que se vai en axudas non podrá ir para facer unha obra de mantenimiento, para facer unha obra nova. Entón, temos que ser responsables e, decir, o Concello, independentemente que poñerá todos os esforzos en axudar, en buscar medidas positivas e para que, bueno, de alguna maneira, ese grande area que aportemos os concellos pois faga que a repercusión desta situación, sobre todo no lado económico, sea menor, o faremos. Pero, lóxicamente, premeditadamente e sendo responsables porque o ano non acabou, non sabemos o que nos vai a vir e temos que facer todas esas modificacións presupuestarias que se fagan para adaptar esta situación que nos está generando esta pandemia, sexa con responsabilidade e pensando que o ano non rematou. Un pouco nesa... Propostas que entendo bastante complicadas, ainda falábamos coa alcaldesa de Camariñas o martes desa dificultade de desenvolver proxectos a nivel comarcal, un pouco tamén pola rapidez de coordinar tantos concellos. Esa lonxa agropecuaria comarcal pareceche unha posibilidade real? A ver, real non sei se podo dicilo, porque claro, a ver, isto é todavía un programa de reactivación onde se recolle esa posibilidad dunha lonxa. Eu real non sei, posible si. Lógicamente, podemos facer moi xansóns, sería positivo, como dixen antes, de traballar en equipo a nivel municipal, cos traballadores e coas outras dúas forzas que representan o Concello de Vimianzo, pois isto mismo, a nivel concellos, eu creo que poderíamos facer moito. Despois, oye, cada concello temos a nosa particularidade. Dentro dese plan se podrán quitar, meter, modificar, añadir, é dicir, e cada un mellor temos que adaptarnos un pouquinho as circunstancias. Os concellos, pois, con certas características que ao mellor non podemos levar a mesma línea. Pero se hai voluntade de traballar en equipo, temos unha marca que é Costa da Morte, sempre a defendo, a defenderei, e creo que para unhas líneas generales sería moi positivo marcarnos un guión similar a este gran traballo que fixeron os adiales da Costa da Morte. Falas dos dous grupos de municipais, tedes na bandexa de entrada varias propostas, tanto do BNG como do Adiante Vimianzo, están formuladas tamén neses formularios, se estudiaron? Bueno, temos un pleno que solicitado por Adiante Vimianzo, o cal se vai a celebrar pois este xoves ás 9 da mañá. Bueno, nós tivemos unha xunta de portavoces por parte do goberno que se busca desde logo a diálogo, é unha xunta de portavoces que nos pediu o Partido Popular, que nós, pois, lóxicamente obedecemos a convocalo, que é a nosa obligación, tanto o pleno como a xunta de portavoces. Teño que decir que, bueno, unha xunta de portavoces é positivo sempre, eu, de feito, no inicio desto, eu convoqueinos para informar da situación, eu estou a disposición das dúas forzas políticas a chegar a calquer entendemento. Pedir un pleno por pedir, por facer política e pedir a carta dos Reis Magos, bueno, xa non estou tanto pola labor, creo que actuar con responsabilidade, non é pedir unha bolsa de 500.000 euros a facer un reparto, porque sí, hai moitas cousas que están facendo, hai cousas que non teñen a demanda que se pon por papel, porque non papel foi todo. É dicir, aquí non é cuestión de protagonismos, aquí é cuestión de ser responsable de traballar unanimemente, porque creo que sería moi positivo para o Concello de Vimianzo e, dende logo, esa nosa línea. Diálogo, traballar arreo para os veciños e veciñas de Vimianzo. Todas as sugerencias que veñan positivas, que estén ao noso alcance, salirán adiante, polo menos con o noso apoio. Eso, sin lugar a duda. Veña de quen veña, porque esa é a nosa responsabilidade, é as nosas ganas de traballar, é a nosa ilusión e, ao final, que, bueno, que o mérito se vexa
pois que o traballo, ao final, o pueblo agradezca. Ao final, somos 13 concelleiros que representamos esta corporación e, bueno, debemos facelo con responsabilidade, non pois pedir por pedir e tratar de, pois, de intoxicar alguna vez ou de perjudicar. Eso non é a nosa línea, de feito, se ve nestes meses que o que é traballar, non queremos, decidimos que o paso era pasar a folla, traballar adiante, presente e futuro, único e exclusivamente. E esa é a nosa línea e a línea que seguirá sendo, sin permitir que, bueno, que se trate de torcer ou de enmascarar certas cousas pois, que non nos gusta porque prexudicáis o veciño de Vimianzo e as dúas forzas políticas que debemos traballar con interés, responsabilidade e toda, como dixen antes, todo o que nos pidan dunha maneira concreta, que previamente teñamos os informes de intervención e de secretaría, pois se terán que levar adiante porque así ten que ser. De todos os xeitos, despois de moitos anos de unha tensión política municipal tremenda, aí en Vimianzo, non só nos plenos, sino tamén nas rúas, parece que estes meses a cousa está un poquinho máis calmada, alo menos eso é o que percibimos desde fora. Sí, eu pola nosa parte, Ubaldo, podesme crer que, como che dixen hai un minuto, nós queremos traballar no presente e no futuro. Non queremos escarballar para nada no pasado. Dicir, eu creo que foron etapas, son etapas distintas, hai que respetar. Dicir, cada grupo político no goberno, pois, ten as súas directrices, non somos perfectos, non somos os únicos que temos a única razón, para nada. Aquí é fundamental, e eu eso creo que o intento demostrar e intento facer realidad de que haiga diálogo. Estou a disposición de calquer concelleiro deste goberno, perdón, desta corporación, creo que os meus compañeiros do mismo digo, vale? Por calquer consulta, calquer suxerencia é collida e atendida e se podemos responder dunha maneira igualitaria a todos os veciños e veciñas. Dicir, aquí non hai colores, aquí hai transparencia, aquí hai traballar para e por, porque esa é a nosa obligación e esa responsabilidade. E aquí a minha posición dixen moi claro, para min era traballar para adiante a rede e a disposición de todos e todas. Creo que así o estou facendo, polo menos é a miña intención, de recibir a todo o mundo, de que me precisa, aí estou, de unha maneira ou de outra, trato de chegar, eu, como equipo, lógicamente, como dixen antes, non é cousa dun, estou traballo de equipo, e gústame pois a cercanía, gústame falar ca xente, gústame escoitar a xente, a veces todos podemos ter as nosas opinións, pero despois de escoitar e dialogar con un veciño podes ver pois a maior prioridade ou necesidade nunha obra ou noutra. Ahora mesmo son momentos difíciles, pero lógicamente estamos con unhas tareas moi importantes no Concello de Vimianzo e con tarefas de mantenimiento, con proxectos que nos quedaron encima da mesa, dos quales se trataron con moita prisa e ahora mesmo non cumplen o que tiñan que cumplir, todos vemos obrigados a facer modificacións, a facer cousas que, bueno, pois, nos quitan tempo e nos vemos obrigados a facelo para executar as cousas dentro do noso criterio da mellor maneira, pero sempre para todos e todas as veciñas de Vimianzo. Precisamente, sei que había un proxecto, recordo que había un proxecto de axardinamento da zona do castelo, de unilo un pouco ca vila un pouco do goberno anterior, eso está sin licitar, non se vai executar. Non, a ver, eso foi un proxecto, vou explicar, dicir, aí eso foi un proxecto moi ambicioso, eu en todo momento falei ben dele, sigo falando, non o conozco con detalle, porque, bueno, basicamente é un proxecto de moitos millóns de euros, vale? O alcance do Concello de Vimianzo, bueno, económicamente, non digo que non, pero se tamén, pois, plurianual. No? Pero eu creo que hai que dar a base cando fai unha casa, pois temos que empezar polas zapatas. Entonces, aquí é o mismo, empecemos pola excavación, empezamos a ver, primeiro habrá que adquirir os terrenos, nós temos que adaptarnos como nunha vivienda máis familiar, temos que adaptarnos á nosa economía, ao noso presupuesto, temos unhas limitacións. Entón, este goberno non tirando pola borda nada, porque, dende logo, non chegamos aquí, creo que se pode demostrar nos meses que estamos, que en ningún momento desbotamos nada, outra cousa que hai que adaptar, ou que hai que retomar cousas, pero en ningún momento desbotamos porque veña do goberno anterior, nin a primeira, vale? Son cousas que por imposibilidade e previos informes que non puderan ser, pero, desde logo, non desbotamos nada, foi un criterio dun grupo de persoas, vale?
e lóxicamente, para min, as cousas que estaban encaminhadas dentro das posibilidades se están dando. Pero falando do tema desas obras do exterior, que, bueno, para nós o castelo, pois, ten todo o valor que pode ter e para nós é un luxo poder telo aquí en Vimianzo e poder presumir del como facemos e como calquer veciño ou veciña. Nestes momentos temos que ver que unha prioridade é adquirir esas parcelas. O goberno anterior pois, decidiu ir pola vía da expropiación. Nós, en principio, estamos na vía do diálogo. Entón, proporcionalmente, en medida que nos permita os nosos presupuestos, iremos facendo en medida do que se poda. É dicir, non vamos a desbotar o proxecto para nada, pero teremos que adaptar o zapato ao pé, en medida do que se poda, non? Creo que ahora mesmo, pois, para facer o asalto ao castelo é prioritario, creo que sería moi importante dispoñer desa finca que todos conocemos e nos situamos, e iso é o primer paso de moitos que se poden dar, lóxicamente, pero creo que hai que ir dunha maneira premeditada e ajustamos as nosas posibilidades. Falando tamén de infraestructuras, contanos que pasa ca autovía a día de hoxe, se está facendo algo, hai algún traballo, a conexión co polígono está sendo xestionada tamén a través do goberno central, contanos como vai, porque as últimas novas fan xa 4 ou 5 meses e dende aquela non temos novas ningunhas. Sí, bueno, mira, eu vou te comentar, é dicir, para o noso polígono, creo que tamén o demostramos desde o minuto cero, é unha prioridade. Nós, se non buscamos unha actividade empresarial, Vimianzo é fundamental para a vida e para as familias de Vimianzo. Iso é un motor para generar traballo, sin lugar a dúda, estou convencida, e temos que facilitar, xa empezando polo asesoramento, as empresas. Como sabedes, xa en varias etapas, pois fixemos varias reunións aquí no Concello con personal técnico e dirección de SEA, do Suelo Empresarial del Atlántico. Aquí xa tuvemos varias reunións con algunha empresa en Santiago. Todo isto hasta que nos funcionou o estado de alarma. Eu teño unha línea directa con SEA, estamos á espera de que haiga dirección, director ou directora en SEPES, así como fun a Madrid o ano pasado, pois teño pensado volver, acompañada da directora de SEA daqui de Santiago, por varios motivos, non? Un deles é o precio da parcela, algo que levo defendendo e que, bueno, o goberno anterior nacional, pois, tiñamos proyección, tiñamos un compromiso, as circunstancias que houve de cambios e demais, pois non se pudo formalizar, esperemos que iso siga en pé, que se pode levar a cabo. Ahora mesmo temos unhas circunstancias, por desgracia, pois, moi puntuales que non nos permite avanzar. Despois do que é o precio da parcela, está a insistencia sin parar por ese enlace de autovía. Sin lugar a duda, vamos a loitar donde sexa. Pola última reunión, que todos sabemos que veu a conselleira a Piolla, aí me comenta que non é competencia do goberno autonómico. Bueno, eu discrepo con eso, a información que teño é outra, lóxicamente estou á espera de ter a reunión en SEPES para tirar a loitar, e dende logo o Concello de Vimianzo non é dar quieto, é mover mar, terra e aire, porque o noso polígono ten que ter unha autonomía propia e iso empeza a ter unha entrada e saída, a conexión con esa vía rápida que falamos do treito a Calo, non? De Santa Irene a Calo. Estou convencida que a vai haber, tena que haber, non cabe outra posibilidade. Lóxicamente, como calquer outro polígono, nos costará máis ou menos, pero aí o noso empeño, dende logo o goberno de Vimianzo, o goberno actual, loitará no que faga falta. Prazos da chegada, da posta en marcha ou da chegada, da posta en funcionamento da autovía, polo menos eses 5 km, non tedes nin idea tampouco? Non temos nin idea, porque o último contacto que tuve da Xunta de Galicia foi nesa reunión que foi pública, non tuve máis, porque a verdad que, falo de memoria, non sei se as 2-3 semanas entramos en estado de alarma, falo de memoria. Eu, de feito, tiña concretado unha reunión por ese tema en SEA e non achegamos, por ese tema e por outros, para instalar aquí no polígono, estábamos, con varias reunións pendientes e xa non podemos formalizalas dado esta situación. Estou a esperar un poquinho de que abra atención ao público para volver a marcar unha nova reunión e falalo. Eu, na parte que me toca, creo que a responsabilidade ahora mesmo e a carga de facerse cargo da financiación dese enlace é da Xunta de Galicia. Lóxicamente, pois esperarei a ter unhas directrices moi claras para ver quen ten a competencia, porque aquí non é pasarse balóns, senón ser serios
porque si ou si, esa competencia, o Concello de Vimianzo vai a loitar intensamente, irá donde faga falta para que o noso polígono teña esa autonomía tendo ese enlace coa vía rápida. Xa para rematar, sí, corredor, que ahora se chama corredor. Bueno, sí, corredor, bueno, eu chamolle así, vía rápida, pero corredor, sí, bueno, que a palabra non me... Xa para ir rematando dúas cousas diversas, falábamos xa cando foi a investidura un pouco de que non vías moita diferencia unha vez que chegastes 3, 4 novas alcaldesas á política municipal, a nivel comarcal, que no seu día foi unha nova destacada, que agora xa o tomamos como algo habitual e esperemos que na seguinte legislatura en vez de 4 sexades 10, polo menos. Falábamos estes días con Sandra, que a alcaldesa de Camariñas, e sí que notaba, por exemplo, que vos sodes máis, que tanto ti como Margarita, sobre todo, a alcaldesa de C, sodes máis rápidas, as tres decides quero isto e hai que conseguilo xa. E que se tedes que esperar un pouco pola recua de alcaldes que respondan polo WhatsApp e demais, que a cousa se ralentiza moito. Que sí que nese sentido as alcaldesas lle dades un pouco de rapidez a toda a política comarcal. Que notas tú que aportades vos as mulleres a todo este mundo? Bueno, vamos a meter un pouco de humor, non? Cando nos escoiten os alcaldes da Costa da Morte, pode ser que a min a Sandra e a Margot, pois, non sei se lle fará moita gracia, pero bueno, para deixalo así de unha maneira moi sutil, eu creo que o toque femenino sempre é fundamental, non? Eu creo que ademais damos un pouco de colorido cando nos reuníamos, cando nos permitían esas reunións que tuvemos, e bueno, eu creo que somos un gran equipo de personas humanas ante todo, se somos homens, se somos mulleres, eu son a primeira defensora da igualdade. Entendo que, bueno, que a muller pois, ten, como defensora da muller, pois, creo que temos certas particularidades, non, que sumamos positivamente, pero non quita que tamén pois, un home como alcalde pois, tamén ten a súa parte positiva. Eu creo que aquí forma parte para mí fundamental do respeto, que eu creo que é a clave de todo, e que a calidad humana que teña unha persona, tanto se alcalde como alcaldesa, se realmente queres o tempo a traballar. Oye, pois as mulleres son todo como era, homes con cousas positivas e negativas e as mulleres tamén. Pero o que sí quero deixar claro é que creo que por ser muller temos a mesma capacidade, non vamos entrar aquí quen máis ten a balanza, non vamos poñernos aquí agora a graduarnos, pero creo que por ser muller non é un inconveniente, ni pode ser, lóxicamente, para ocupar un cargo, do que sexa, vale? Iso sí que todos sabemos, a sociedade que vivimos que todavía é un inconveniente en moitos sectores, todavía temos moito que traballar e moito que madurar para que a sociedade pois entenda iso. Pero, lógicamente, cada un de nós, pois é con ese toque feminino ou masculino, pois cando hai boa voluntade e un traballo en equipo, eu creo que é magnífico o resultado. Ya para rematar, o asalto casi que por motivos obvios tivo que suspenderse, adiarse ao 25 aniversario para 2021, creo que aí tivestes consenso tanto como os organizadores como Concello, que era algo imposible celebrar unha edición tan especial nestas circunstancias. Daquela, en 2021, seguro que poderá estrear o distintivo de Festa de Interese Turístico Galego, non? Bueno, todo está encamiñado, como sabedes, estuve en varias reunións, hasta me recibiu e agradecer a atención que tuvo o conselleiro, trasladar esta preocupación, non? Que aquí detrás de todo isto hai un labor moi importante, son 24 anos, pois, con este equipo de xente traballando durante moitas horas, días, semanas e meses, incluso moito deles, pois, prescindindo das súas vacacións para aproveitalas, disfrutalas preparando o asalto, esas cousas non se poden olvidar, hai unha organización, hai moito traballo, moito esforzo, moita creatividade, non todo nun pequeno resumen, nunha sesión de todos esos anos. Eu creo que máis que merecido, estou convencida de que vamos a ter, non teño ningún documento que me vale, pero os requisitos non das reunións que tuve, os requisitos que nos pediron, nos presentamos a solicitude, así que chegamos, foi un dos primeiros trámites oficiales que fixemos, quero recordar que foi o 2 ou 3 de xullo, presentamos, a 2-3 meses nos chega un requerimento, presentamos, tratamos incluso de, bueno, facer como unha revisión da documentación, xente especializada, para que, bueno, esa documentación, que sabemos plasmar todos esos anos, xente que vivimos aquí, a de guerra, a de lume, todos esos anos,
poñelo nunha papel a veces, por moita fotografía que hai, en moito DVD que podas mandar, non é o mismo, non? Pero, bueno, tratamos de facer un traballo dos departamentos aquí do Concello de Cultura e Promoción Económica que elaboraron ese traballo, que non foi fácil. Creo que pola parte que nos toca do Concello os deberes están feitos e agora vou quero pensar que esa comisión avaliadora que vai a ter uns bons ollos, non, para ese traballo que se leva facendo dende Vimianzo. E, bueno, sobre o tema de suspender e aplazalo para 2021, bueno, vou contra a nosa voluntad, a nosa ansia, a nosa ganas, a nosa ilusión, porque de verdade que tiñamos moita ilusión e xa levábamos con uns meses de traballo para planificar, ver todo o que estaba ao noso alcance para facer un asalto, imitación universal, que se merecía por todo o acto. As circunstancias que todos sabemos non o permiten, con un consenso, con premeditándolo, pois, varias máis coas dúas asociacións, o Concello, calquera agradecer pois a responsabilidade, non que este caso, porque a veces non podes actuar do corazón, que é un sentido común, non cosas, pois o facer a boa decisión de entender con consenso todas as partes implicadas neste asunto, incluso a hostelería, non, no tema do pincho e demais, que entenderan pois que nos quedaba, era unha obligación, era unha responsabilidade de ter que pospoñer o asalto do 25 aniversario pois, para celebralo e donde conservaremos, dende logo, na caixa fuerte todas esas ganas, esa ansia que tiñamos para celebralo este ano pois, para poder facelo no 2021. Moitísimas gracias, alcaldesa de Vimianzo, Mónica Rodríguez. Pois nada, moitísimas gracias a vos, un placer, moitísimas gracias, moi boa tarde e solo, bueno, desear moita salud a todos os vecinos e veciñas de Vimianzo e un forte abrazo, moi agarimoso para todos os que podan estar nestes momentos pasando delicados momentos de saúde as nosas familias, os nosos maiores e no que podan, dentro do Concello de Vimianzo, pois aquí estamos a vosa disposición. Moitísimas gracias e boa tarde. Un saúdo.